Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Ola amigos e amigas, estamos xa a piques de comezar un novo episodio do Como que non, concretamente o 176º, que é o 176. Son moitos programas. Eu mesmo digo, cantos programas facemos, non? Pois moitos, pero un cada semana. Bueno, podedes escoitalos todos xuntos. Sí, claro. Non fixen serían 176 horas. E a dicir, non fixen os cálculos, pero é fácil de facer os cálculos porque dura máis menos unha hora. Non te escoitamos, Piripo, tes posiblemente, sí? Eu que houve unha época que eran de media hora. Ah, claro, pois efectivamente, pois entón hai que facer os cálculos. Claro. Bueno, pois son menos de 176 horas, entón son aprox, algunha menos. Estamos con todo o equipo completo do Como que non e temos ademais a sorte de contar neste episodio número 11 da 5G cunha muller que, a ver, o único malo de ter convidados que lles custa falar é que hai que sacarlles as palabras con sacacorchos. Pero, de todos os xeitos, eu creo que hoxe xa se vai soltar un pouco máis. Un fortísimo aplauso para Raquel Sainza, que está con nós. Grazas. Icono! A min gústame falar pouco tamén, ou seja que eu enténdote perfectamente. Grazas, que tal estás, Raquel? Emocionada, despois da miña primeira semana, non sabes a de chamadas que tiven, mensaxes, sí, bueno, a xente volveuse tola. Estás no Como que non? Buah, sí. Brutal. Como pode ser? Sí, a min tamén paroume. Pasáchelo casting, dixeronme, guau. Paroume policía local para preguntarme como pode ser que esa rapata que parecía normal, por que está nese programa? Bueno, porque quixo ela vir, pero pasáchelo ben, verdade? Fantástico. Bueno, a semana pasada, se non escoitastes toda a carreira longa de Raquel, sí, bueno, a ver, dende Galicia ata Melilla. Claro, sí, as campañas africanas. As campañas africanas de Raquel Sainza, efectivamente. Os Africa Corps. Sí. Vos ridimos, pero que ben se come ali, Sí? En Melilla boto moito de menos a comida da lá, Ves, eu comín poucas veces. Bueno, eu non cheguei a Melilla, pero no sur, por exemplo, comín curry fatal, Ai, non, pois ti vai a Melilla. Sí, a Melilla, a ver, bueno. Pois un botirador, curry. Sí. Valenzuela. No, curry Valenzuela é outra. No, Stephen Curry falaba. Bueno, non imos meternos en máis leas. Digo que estamos a vigues de comezar este programa. Hoxe temos Museo Mutante, hoxe temos concurso 5G para Raquel Sainza. Que nervios. Pero antes de nada, antes de dar paso mesmo á sintonía, vou facer a recomendación da semana. Está desatado. Sabedes que sempre recomendamos neste programa un xogo de mesa por se alguén quere facer algo cando remate de escoitar o podcast. O sin castillos. Temos, non sin castillos, esa é outra cousa. Temos en @comoquenonradio en todas as nosas redes sociais temos unha foto links para que vexades como se xoga. Chavales aí en Silicon Valley que traballan para nós e que se encargan de levar todo isto. Bueno, pois temos un clásico dos xogos de mesa. De feito, o meu amigo Ramón, que ten unha tenda que se chama, bueno, unha tenda, ten un lugar de xogos que se chama Cheyenne en Vigo. Sí. Que guai. Sempre di que cando chega alguén que non está familiarizado cos xogos de mesa, recoméndalle 1, 2, 3 seguintes títulos, que ou o Catán, que é un xogo que se coñece, Aventureros al tren, Ticket to Ride, vale, que é un xogo tamén de trens e tal, e este que temos nas mans, que é o Carcassonne, que é un xogo no que tes que ir delimitando terreos, desenvolvese na época medieval, poñendo marcos. Poñendo marcos máis menos, sí, tes ademais as fichiñas, son fichas de cartón moi pequeniñas, son con cadradiños, entón ti tes que ir a un xogo moi galego en realidad, ¿no? En realidad claro, faltarían só a revolta irmandiña e xa estaría todo. Tedes que ir colocando nas pezas que teñen que conforman o xogo, que son, xa digo, cadradiños de cartón. Habitualmente hai prado, un camiño e ás veces fortalezas, e o que tes que ir facendo completando o camiño, vale? E cada vez que esquen de pechar unha zona, esa pasa a ser túa unha vez que acabas de pechar os marcos, claro, basicamente. Aí vas ao catastro, polate un nome. Bueno, é a leire túa. Por Turraco non saiu ben. No, pero non xogaban pero non hai xogo de mesa dese. Aínda non sacaron esa versión do Carcassonne polo de agora. É un xogo Expansión Hermans Izquierdo. É un xogo máis GTA. É un xogo moi recomendable
que podedes ver nas nosas redes sociais. Está editado por Devir, que é unha das grandes casas de publicacións de xogos de mesa en España, en todo o mundo. Eu creo que este é un xogo moi doado, unha vez que leades as instruccións, moi doado de aprender, son instruccións moi curtiñas, enseguida poñedesvos a xogar, é moi recomendable mesmo para toda a familia, para os máis pequenos, a partir de 7, 8 anos, ata xente adulta. Eu teño grandes piques de Carcassonne cos meus colegas, xa vos lo digo, e ademais o bo que ten este tipo de xogos é que hai moitas expansións que van ampliando a experiencia do xogo, unha vez que a parte máis básica xa tes clara. Chega Cristóbal Colón, boom, as Américas. Efectivamente. Podría xogar o Mar Montes, por exemplo. Podría xogar o Mar Montes tamén. Sí, sen dúbida. Expansión do Morrazo. Claro, expansión do Por ter un Morrazo. referente, que non... Carcassonne, este é a nosa recomendación, é un clásico, foi xogo do ano no 2001 e aínda segue vendéndose moitísimo. No 2001, que fai moito tempo, por iso é Carca, un Carca. xogo Carcassonne. A sección de Dani Lorenzo Rico. Aí está, un aplauso forte. É que non hai mellor xeito de dar comezo a un programa como que non despois disto. Pini, dalle, por favor, adiante. Hola, que tal? Estamos aquí no podcast, na Radio Galega Podcast.gal, en iVoox. Estamos en moitísimas plataformas, por exemplo, porque ademais é un programa de moda, por iso temos plataformas, por iso está connosco Raquel Saínza. Como estás, Raquel? Emocionada, a par que agradecida, sempre por estar aquí. Bueno, Raquel que acaba de chegar de facer unha reportaxe para o Quen Anda Aí e chegou ao estudo a gravar este programa. O límite sempre. Sempre o imos límite. Correndo pola estrada, a Garda Civil que non mire as nosas velocidades nunca. Contounos que había retención xusto no día de hoxe, no día de hoxe da grabación. Quero dicir, o mellor foi hai 6 anos na P9, pero digo porque ao mellor estás escoitando alguén e di, como que retención na P9? Non. Hoxe sí, pero Un supoñer. Claro. É raro, ademais. Pode que se repita, ademais. O mellor xa nin P9 existe a P9, sabes? Quero decir. Non, mesmo pode ser gratis agora mesmo. No. Eso non vai pasar. No, veña. Fora bromas. Bueno, imos comezar co programa e para comezar imos coa nosa sección de efemérides aleatorias. Como non sabemos que día é, por iso dicimos que non sabemos como está P9 nestes intres, imos tirar do noso xerador de números aleatorios e da man inocente de Raquel Saínza, que vai nestes intres. Bueno, a máis inocente que temos hoxe. Imos ver que número de día temos hoxe para... O 22. 22. Altos, Pepe altos. Patiños. Sí, hoxe sí que Parrulos. Números altos. Números altos, están caendo moi Ninguén non altos. nos tocou o aniversario de ninguén. Como efeméride, está ben. Non nos tocou aínda, pero a ver se pode ser hoxe, A ver, dalle aí, imos ver Aí que vai. mes. De setembro. 22 o 9, de setembro. Mes 9. No, Alto. outra vez, Pepe. Eu creo que cadrou un día o 21 de setembro, mira o que che digo. Bueno, a ver. Pode ser un... O Pode ser 22 de setembro é 2 días antes da Virxe da Mercé, patrona do meu pobo ou aldea, que é a Saínza. Home, pois por Pero é favor. o día 24, aí estaríamos de prefesta. Porque de aí ven o apelido artístico efectivamente. Raquel Pérez Saínza por la Saínza. O meu pai, para o meu Saínza. pai, o pobre. ¡Bravo! Por siempre me cago en tal. ¿De dónde es usted? ¿De la región de Galicia? No, yo soy de la Saínza. ¡Viva la Saínza! Por siempre me cago en tal. Ridemos, pero menuda festa temos, Sí, Xa vos lo digo. Home, non. o 24 de O setembro. fin de semana que máis se chegue o 24 que está de de aniversario a miña irmá, Almudena. A que lle mando Un aquí saludiño para un Almudena. saúdo. Bueno, Ten unha 22. catedral preciosa, por certo, tu Sí, irmá, sí, sí, Fantasía. tena no salón. De feito, ás veces é un problema porque se caen as tellas. Claro. Os meus sobriños, claro, teñen que andar con cuidado. No salón da miña irmá va todo o mundo con casco, por si acaso. O 22 de setembro, por certo, Fran, é o 265º día do ano segundo o calendario gregoriano. bueno, Que sí. facilidade Gracias. para nomear. Sí, sí, somos moito de ordinais. É de calendario gregoriano. Que hai moitas aquí, Pini, xa estou Sí. vendo. Está afiando colmillo, Carlos. Cando Carlos... É que... O 22 de setembro, Pini, Atende, Pini.
de 1236. Na batalla de Saúle, Hombre. ou Saúle, os irmáns Livonios da espada son derrotados polos lituanos, Sí. os semigalianos e os samoxicios. Sí. Todo moi de actualidade. Sí. A min gusta moito esta. Repito de novo por si acaso para que teñas datos. Parecen nombres de medicamentos. Todos, Sí, ¿sabes? sí. Tómese. Podes tomar, por exemplo, un samoxicio e ás 4 horas, se queres, un semigaliano, pero nunca No, a dous mí samoxicio. dame samosicio forte. Claro. Non o normal. Eu o semigaliano mellor en infusión. Bueno, digo que A min que me pinchen. 22 de setembro de 1236, na batalla de Saúle, os irmáns Livonios da espada son derrotados polos lituanos, os semigalianos e os samoxicios. Aí está pensando Alejandro Martínez Pini. Xa temos a efeméride. A verdade é que hoxe é complicada, pero sempre nos gustan os retos que nos analiza puntualmente Alejandro Martínez Pini. ¡Bravo! ¡Bravo! ¡Referente! Queres que che repita algo ou No, xa tiras? teño todo moi claro. Todo moi claro. Sí. Que? A batalla de Saúl é unha batalla que va moi ben na mesa para comer. Ves, sempre sorprende. Fenómeno. A ver se entendín ben. Entón que eran dous irmáns contra cantos ejércitos. Claro. É un pouco 2 contra 1 E mierda despois para cada extrañaraste uno, de ¿no? que perdan. Claro. Ay, bueno, por certo, que Fernando Requerre non está aínda connosco hoxe porque está de baixa paternal. Dios lo teña na súa gloria paternal. Sempre. Pero estivo ou estará? Sí, vai estar de novo de volta, el volve sempre. O sempre mellor volve. agora, cando escoita xente, xa ten 5 fillos. Pode ser. Ou Ou bo. 6 Pode se ser. son pequenos. Claro, pode ser. Pode Bueno, ser rei dos jíbaros incluso. por exemplo. Bueno, pois nada, mandamos unha aperta grande a Fernando Requerre, que volverá, como dicían Sergio e Estíbaliz, e nos o que temos agora é que abrir as portas do noso museo, bueno, non é noso por cariño, pero propietario realmente É un pouco voso, sí. é Fran Rodríguez, que non sei se sabes que é un gran coleccionista de moitísimas figuras, ten unha colección apabullante que non podes creer, e ten a xentileza de amosarnos cada certo tempo unha das pezas do seu museo e abrirnos as portas deste museo mutante. Fran Rodríguez, como estás? Sempre me imagino a mí mesmo nunha galería acristalada escribindo cunha pluma e un Sí, tinteiro, sí. ¿verdad? É que eu creo Mentre soa que esta música, ¿no? Tiñamos que gravar algo así para o vídeo podcast. Con estes Con cuellos luen- estilo Cervantes, ¿verdad? E Luengas Barbas. Luengas Barbas. Barbas. Luengas Barbas. Bueno, de Luengas Barbas vai a cousa, bueno, tan luengas que van por todo o corpo hoxe, o sea, quero dicir que... Pero vou traer unha cousa, un clásico, e agora falamos un pouco das todas as variantes que houbo deste tema. Bueno, ímos ver, sempre lle pedimos nos antes de que saques nada, nos o resto do equipo, isto é real, e a xente que o saiba, é verdade. Nos non sabemos o que trae. Nunca. Non sabemos que ten moita trangallada do noso señor, que é maravillosa, pero non Porque sabemos. o de figuras é un concepto. Non, é figuras, sí, estamos falando Que de son figuras de figuras de acción, acción. Vale, non, vale, e tamén non exclusivamente de acción, tamén hai figuras como se fosen esculturas, Sí, hai Trangalladiñas varias. cousas Cousas impresionantes. destas que se tes na casa tes que pasar o plumífero e é un coñazo. Efectivamente. Sí, Entón correcto. el vai sacando cada certo tempo unha peza e amosa. Sí, mira, xe vou a sacala por partes, vale? Vale. O É ya que primeiro, el destripador. pero o primeiro e o máis importante que non se verá, Sí. Aí, espera, pero- que imos facer un plano detalle. a ver se podes facer un plano detalle. Sí, facemos, como non vamos poder facer, espera, Espera que imos reinsertar. enfoca ben. A ver, aquí estamos facendo a ver. un plano detalle, espérate. Non sei eu que Sí. estarás enfocando. Aí está.
Hai o test? A ver, Hai o si test? déxame ver aquí. Claro, aquí falta algo, obviamente. Sí. Eu xa sei o que Esta é. muller loira asustada, pois o que A falta ver. é un compañeiro un pouco que este á altura das circunstancias. Para os da radio, temos nas mans unha figuriña dunha muller loira cun vestido branco que non ocupa máis de 3 centímetros, 3 centímetros. Con cara de asustada, Con cara de asustada. de sair correndo Sí. porque lle quedou Por a que foto está ao lume. asustada? Pois obviamente porque o rei, ¡Oh! ¡Qué bárbaro! Isto é o rei, aquí está. un King Kong. Sí, aí está. Aí a temos é un rei, a ver, tamén é un rei furibundo, pero A ver, que trae Temos máis. máis Trae cousas. moitas cousas. a figura ven cunha cara máis amigable tamén. Que Bueno. Bueno, a ver, amigable. A ver, Tampouco che amigable. estaba ofrecendo un licor Seriote. café. Bueno, Está seriote. cara de Omar Monte resolvendo Está unha suma de seriote. boas cifras. Efectivamente. Bueno, direivos que deste clásico de King Kong debo ter polo menos 4 ou 5 figuras diferentes. A primeira foi editada por McFarlane dentro dunha serie que se chamaba Movie Maniacs, que foi a gran figura, a primeira gran figura de McFarlane, que viña con esta estructura metálica que sostén a King Kong e todo isto. E logo, esta é unha figura de Mezco, de acordo, que tamén sacou a súa versión de King Kong, porque hai moitas versións de King Kong. Están as de Peter Jackson, que son as máis modernas, obviamente, pero Esta non é, non? Esta non é de Peter Jackson, pero tampouco é exactamente o King Kong que todos recordamos, porque hai unha cousa moi curiosa con King Kong é que casi todas as figuras que hai, ningunha é exactamente fiel ao modelo da película de Merian Cooper, o sea, O clásico, non? O clásico O que digamos. King Kong, non? Entón hai diferentes variantes. Esta é unha variante, bueno, un pouco máis moderna que sacou Mezco. Eu quero sacar unha cousa porque non quero separalos. Antes de que digas nada, de que ano, para saber, para que Sí. non se... En que ano mercaches esta? De que ano é esta, máis menos? Esta edición debe ter polo menos 3 anos. 3 anos, o sea, Sí. relativamente... foi cando saiu. Sí, foi cando Foi saiu. recente, non? 2018, por aí, máis menos. Vale. Sí, máis menos. Ese mismo ano tamén saiu outra cousa que eu penso que é moi complementaria, é que é curioso porque é da marca máis ou menos rival de Mezco, isto é de Mezco, e que vou a sacar agora, vale? Vale, vai sacar outro King Kong, entendemos? Que bárbaro. Bueno, logo damos un... Home, claro. Bueno. Non, o Godzilla original de Japón bajo el terror del monstruo. Que bárbaro. De Shiro Honda, que esta é unha reproducción de NECA. Entón son as dúas rivais. Este ano NECA sacou por primeira vez un King Kong tamén, Sí. pero ata agora non a sacou. É maravilloso porque este sí que é unha reproducción moi fiel do Godzilla original. Ten as orelliñas, que é algo que olvidaron as versións modernas polo tema de que un reptil e tal, pero Godzilla ten as súas orelliñas que son moi simpáticas. Estas son as dúas figuras que temos que están moi de actualidade por esta versión moderna que saiu de Godzilla contra King Kong e que ten a súa versión original en Xapón, non? Había unha doble versión na que segundo país en Estados Unidos gañaba King Kong e en Japón ganaba Godzilla para que ninguén se sintese... E quedaban todos contentos. E quedaban todos contentos. Oye, se queredes, podemos pasalas, Sí, non? Para claro, que por as suposto, vayan por suposto. vendo os nosos compañeiros e vexan as dúas figuras. Gústame moito porque a versión esta do King Kong que nos traes Sí. trae como uns grilletes, unha cousa Sí, que isto saía na peli original. Na película original cando o levan á cidade de Nova York, que está atado. E Ajá. logo libérase e campa as súas anchas, non? Sobre todo na versión de Peter Jackson. A outra era máis humilde. A original de 1933 era un pouquiño máis humilde. Sabedes que a versión de Peter Jackson que foi moi criticada no seu momento, eu penso que é unha película moi brillante, pero é unha película un pouco que sufre de certo agotamento que tiña Peter Jackson nese momento, porque recibiu, e isto é literal, recibiu o Oscar de Hollywood por El Retorno del Rey, e cando acabou a cerimonia foi directamente a traballar porque xa estaban na preproducción de King Kong. O sea, quero dicir que foi non houve ningunha separata. É unha obra de amor infinito ese King Kong de Peter Jackson, e a xente debería sabelo para que o valorase un pouco máis, porque recupera as páxinas orixinais da película de 1933 que non se poideron facer por cuestións meramente técnicas. É dicir, non había efectos nin capacidade para reproducir o que estaba escrito nas páxinas, e Peter Jackson colleuno e levouno directamente, literalmente, ao cine. Por iso é unha versión moi interesante. Recomendo tamén
que se vexa a montaxe do director. Isto está disponible, supoño que en as edicións en Blu-ray. Sí, DVD. ti cando compras o Blu-ray ten a versión do director, que non é excesivamente, non aporta excesiva non sei como dicilo, cantidade de cousas, pero sí debuxa un pouco máis o trasfondo das personaxes, as fai un pouco humanas e ten 2 ou 3 escenas que non se viron en cine fantásticas, destas escenas que echaban money shots, o sea, escenas de pasta nas que hai pois unha criatura nun pantano e tal. E agora se sabedes que as versións modernas están ligadas directamente co monstroverso este que está construindo Legendary e que, bueno, pois recolle toda a tradición do Cayuega. É que cando Peter Jackson chega a Estados Unidos de Nueva Zelanda, Sí. roda de Frighteners, Sí. O seu proxecto inicial, o que el quería facer dende o principio, non era o Señor dos Anéis, Sí, sí. que tamén era un proxecto personal, pero o seu proxecto prioritario sempre foi King Kong. Sí, un namorado do original e aparte na película pois está constantemente referenciando, non, a intrahistoria do mundo real. É que na película de Peter Jackson é moi curioso porque se fala dunha película nun mundo real que é o que plantea Peter Jackson, están falando dunha película de King Kong como trasfondo, porque hai un comentario de Jack Black que di que acaban de contratar a protagonista de King Kong e que acaba de ser contratada por Merian C. Cooper, que foi quen filmou King Kong, o sea que sobreentendemos que nese espacio-tempo É metanarrativo. é digamos, metanarrativa, ¿no? efectivamente. Así que nada, pois isto é un pouco Pois o que trouxen hoxe. Está moi chulas, hoxe imos deixalas aquí porque como son figuras relativamente pequenas, non sei, deben ser 15 centímetros máis menos de altura, aprox ou algo máis, pois podemos deixalas aquí sei que trouxeches outra cousa. Non, eran estas vale, dúas pues, cousas. hoxe xusto que chía dicir saca outra, non, Non, pero bueno. porque como sabía que non me enganeite. Vale. Bueno, está moi ben. Godzilla contra King Kong, a nosa particular versión, grazas ao Museo Mutante de Fran Rodríguez, que merece sempre un aplauso por traer estas maravillas que nos descubre. Gracias. Podo facer unha pregunta? Sí, por Fran, suposto. ti es máis de Godzilla ou de King Kong? É moi complicado. É un tema complicado porque No, é moi fácil. Godzilla ou King Kong, non é tan Veña, complicado. vou dicir Godzilla. Bueno, non pode, era broma. Podes Non, vou dicir Godzilla. ampliar. A ver, non, é que Justifique a súa resposta, por favor. que Godzilla pareceme que ten, a ver, que aínda o King Kong original tamén ten unha especie de metáfora, ¿no? De non vayamos a sitios remotos a atraer criaturas, pero Godzilla sí que é unha fábula moitísimo máis social, disfrazada a través dun monstro, non? Emerxente, que é esta criatura que recordemos que nace de nós, que nós somos os creadores deste monstruo que despois nos aterroriza. E por iso pareceme un pouco máis interesante. É verdade que King Kong é máis romántico, pero Godzilla é máis protestón. Godzilla de todos os xeitos tivo ata moi recentemente malas versións, polo menos occidentais. Sí, pero con boa banda sonora, Sí, a ver. No, bueno, ou malas versións ou casi inexistentes. A min o Godzilla original de Gareth Edwards, o primeiro que se queda arranque a este novo monstroverso, pareceme unha película bastante brillante no sentido de que é moi comedida a hora de mostrar o monstro, ten certas analogías con Tiburón, sobre todo ata o final, non? Que hai un clímax evidentemente no que, pero gústame moito como está tratado o personaxe e como se vai introducindo, así que bueno, pois nada, esa recomendación, por se acaso alguén non lle botou un ollo a calquera das dúas películas, pois mira, que se achegue ao mundo de King Kong de Peter Jackson ou o mundo de Godzilla, e agora chega ese momento que tanto gusta neste programa. E hoxe estou moi contento porque a primeira vez dende hai moitísimo tempo que non está Fernando Requerre, que hoxe ata vou agradecer a súa baixa de paternidade. Hai xente que dirá, pero por qué? Bueno, ti pon a sintonía, Pini, porque comeza o concurso 5G. ¡Vamos! ¡Concurso! ¡Aplauso para mí! ¿Cómo que no presenta? ¡O concurso 5G! ¡Claro que sí! ¡Aplauso para o concurso! Bueno, O concurso, sí. notando a ausencia, non? A fonda
fonda ausencia de Fernando Enrique Rep, Bueno, pediríache tampouco permiso tan fonda. para suplantar un pouco, Vale, veña. interpretar o papel de Deixoche. Fernando. Carlos, adiante, Carlos. Vamos. Bueno, normas. temos a Raquel Sainza con nós, Raquel que nos Sainza, acompaña. ¡Bravo! ¡Bravo! Bueno, imos facer un Grazas. Imos facer un reconto de como está o concurso ata estes intres, porque xa pasaron por aquí 3 convidados e 3 participantes neste concurso 5G. E polo de agora, na terceira posición temos a María Xosé Rodríguez con 31 puntos. En segunda posición, previa como se di? Previo bar ou Revisión, alegacións e tal. Alegación, sí. Está Fe de ratas. Alberto Cuña. En primeira posición con 37 puntos está Pedro Pablo Alonso, o que merece sí, un aplauso por lo de agora. Vamos a ver. Vimos ver qué tal. ¡Qué nervios! ¿Qué tal se lleva a dar este concurso a Raquel Sainza? Este concurso é moi doado, porque ademais explico eu, e isto é unha garantía. Sinxelísimo. É moi Qué sinxelo. sensible estás con ese tema, Carlos. Sí. Grazas. No, estou dando vos pé para que logo non diga Fernando. É que non dixestes nada mentres explicaba. Bueno. Carlos, explicación. Ben, ten dúas partes. A primeira é a reviravolta, que imos xogar agora mesmo, É moi sinxelo, Raquel, xa verás. na que imos acumular puntos, vale? Temos 30 segundos para contestar mal. Ese é o concepto. Eu vouche facer Como? Contestar mal. Vouche Pero que eu era das que sacaba boas notas. Bueno, Contestar mal. Chapona. Chapona. Vouche facer unha Non tiña batería moitos de amigos. unha batería de preguntas e tío que tens que facer é contestar mal, pero con xeito, é dicir, se che pregunto como te chamas, podes dicirme Pepe, pero non Raquel. Vale. Pero non me podes dicir micrófono, porque iso non ten que ver. Claro. Porque non é un nome. Claro, aí está, moi ben. Un sustantivo. Bueno, non sei se prefiro a copia ou o original, non o sei moi ben. Bueno, O original non o coñezo, pero a copia a min gustame. o importante é que tires pa diante, vale? Porque nos imos nos puntuar as que estean mal contestadas, pero se te trabucas, tira, porque cantas máis contestes, Veña. máis puntos acumulas. Nada, imos a la. Imos a la, Carlos. Está preparada. Dios mío. Está preparada. Raquel Sainza. Teño unha cartulina aquí, joder, estou... Alejandro Martínez Pini está preparado. Raquel Sainza está preparada. Bueno, imos alá. Pois a reviravolta comeza xa. En que cidade está a Estatua da Liberdade? En París. En o Coliseo Romano? En Berlín. Cal é a capital de Italia? Venecia. Cal é o idioma oficial de Italia? O francés. Que significa yes en galego? Non. Como se di non en inglés? I don't know. Quen cantaba No Cambie? Talía. Por que letra empeza Tamara? M. Dime un nome de varón. Raquel. Que tipo de música facía Barón Rojo? Reggaetón. De que cor son os glóbulos do sangue? Azul. Va, correcto, entrou. Moi ben. ¡Bravísimo! Entrou, Carlos. ¡Bravísimo! Entrou. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Atención que hay récord, 11 puntos. Bueno, para claro. Sí, señor. Nunca pensei que Pero- falar rápido me ia servir para No, algo. sí, vi ese vir, estaba claro, porque era unha velocidade e aparte non había dúbida, era pa. Sí, moi ben. Moi ben, Notanse moi ben. as boas notas. Sí. Tomaches ademais, hai un eu que fixen esta proba durante moitos anos, non somos quen, e agora retomo. Hai unha clave que é cando ves que hai unha pregunta que se te atragoa un pouco, parar un segundiño como fixeches e dicir 2 segundos. Onde estou? París. E logo tirar, porque como queras contestar moi rápido, entón sí que van todas unha detrás de outras fatal. Pensé que ibas 11. dicir la clave es Jonás. De repente xa me estaba vendo con aqueles libros de busca. Ai, Dios mío. La clave es Balbín. Isto sempre foi así. Bueno, pero isto para os que temos unha idade. Son 11 puntos, non está nada mal. E agora solamente podes acumular máis puntos. E agora imos explicar de que vai a segunda parte do concurso 5G, porque chega o momento de sumar e apostar. Aposta pola suma. Aí está, doña Ipini. Un aplauso. Aplauso para él. Esta proba consta de 5 preguntas, vale? En esas 5 preguntas tes diante túa, imos amosarllas a xente que nos segue no vídeo podcast, imos contarlle a xente da radio. Tes
5 tarxetas con puntos. 2, Eu son de 4. letras. Mira, 2, 4, 6, 8 e 10 puntos. Vale. E son os Números puntos pares. que vas Raquel, xa verás, é moi sinxela a dinámica, é moi fácil. vas poder apostar estes puntos unha vez que utilices unha tarxeta queda anulada, quedan as restantes e dentro destes sobres, que son 6, hai preguntas sobre temáticas diversas, vale? Claro, como trivial, pero non. Que medo. Vas a escoller un sobre, imos ler a categoría dese sobre e unha vez que coñezas a categoría apostas un dos puntos, unha das cartas que tes Pero é diante. que hai comodín, como no queixo de Non Kiko. hai comodín. Bueno, hai un comodín, porque temos 6 sobres e hai 5 preguntas. Por lo tanto, se escoitas unha categoría que non che convence, tes a opción de eliminala e xogarías coas restantes. Tamén dicimos, porque hai xente que pensa, seguro que se toca física cuántica, hai outra de física cuántica. Non, se toca nunha física cuántica, non vai haber outra, vale? É que Non nadie me botaría unha mano. Bueno, non empecemos polo tellado, Non vamos a tes, empezar non, pouco a pouco. non tes comodín, pero tes comodón, que mira como está de repanchigado Pini. Ben, bueno, sí. Ti Non te preocupes, Raquel, vamos te axudar. Vamos, ti non te preocupes porque tes a opción despois de consultar a todo o equipo. Eles non perfecto. saben as preguntas, tamén cho digo, tampouco. E moitas das respostas tampouco. Pero saben cousas. Pero saben cousas, Pero entón Saben xogamos ser estudiados nesta vida. Parvadas, esencialmente, sabemos, ¿no? que o que serve básicamente. que o que serve para gañar puntos neste concurso. Bueno, temos 11 puntos. Eses non nos quita ninguén. Vale. Tamén che digo, solamente sumamos, vale? Non Non, restamos. Simplemente se erras, perderías os puntos apostados. Imos aló. Que nervios. A ver, para empezar imos escoller un dos sobres. Temos as cores para os da radio: azul, rosa, negro, laranxa, amarelo E para os daltónicos é gris, máis mourado. clariño, negro. Sí, bueno. Vale. Pois sempre unhos zapatos negros, imos polo sobre negro. Imos Moi ben, polo sobre claro que sí, que ben negro. traída. Non agarra mal. Sí. E a nosa categoría, segundo le a nosa azafata Fran Rodríguez Matemáticas. Eu comecei Matemáticas. isto dicindo que era de letras. Pero a ver, matemáticas tipo sei máis que un neno de primaria ou teño que sacar a carreira? É que o problema deste xogo e a gracia deste xogo é que non sabes o que vai a haber aquí dentro. Entón, se crees que podes contestalo adiante, pero lembramos que tes aínda a opción de desbotar a categoría e xogar coas outras 5. Home, pero se a gasto agora xa esa... Bueno, ti, ao mellor logo despois nas outras 5 hai cousas que sabes, como ti Veña, va, vexas. pero adiante, va. A lo loco. Ai. Canto aposta? Canto aposta? A ver, A dinámica do concurso, canto aposta? como aínda non sei o que pode ser isto, pois quedo meu, creo que no 4, un intermedio para... Vas forte, o 4. forte, Un vas. aplauso a ver, para... é Sí, que- señor. Se queredes Bravo, que vaya bravo. máis forte, emprego para dos, Raquel. pero... Aplauso para ela. Vale. Pero- Vas cos 4. Ai, 4 puntos ai, que pon en Virxenciña da xogo. Mercé, por favor, Bueno, acúdeme. atención porque nesta pregunta é unha mágoa que non lle tocara hai 3 semanas a Pedro Pablo Alonso. Estaba desexándoa, pero mira, esta pregunta tamén che digo que nos 2 últimos concursos que fixemos desbotaron esta pregunta por ser de matemáticas. Sí, e ao final... A pregunta é: Sí. canto son 50 por 15? Teño tempo para... Sí, tes tempo. Déxame Bueno, ver, a ver, son de dura letras. o que dura o podcast. Canto son 50 por 15? Tampouco máis. Claro, non... 750. É correcto, sí, señor. Bravo. Son 15 puntos para Raquel Sainz. Tampouco era tanto. Ti Moi ben, imagínate que a Raquel, caguen moi esa, ben. queda fatal. Mira, eu estou moi contento porque por fin alguén se atreveu a responder isto que tampouco... Sí, Xa sí, podes sí, queimar sí. o papel. Mira, sabes que pasa? Que podía ser canto de 2 por 1. Sabes? Ou preguntar unha fórmula destas moi Un complicadas. teorema Unha de... raíz cadrada. Eu non Bueno. quero aventurar nada, pero vexo Tarxeta a para Raquel ela, que xogando moi ben, O sea, ben. ollo. Ollo con Raquel, Este descaleo o premio, No, bueno, Aí, O premio- o premio de primeiro clasificarse. Non todo dicimos aínda. Non todo. Xa to diremos despois. Primeiro, Moi ben. primeiro hai que clasificarse. Que sáleme guai, verdad? No, Fernando? me estás Sobre todo os cagando. pronomes, sáleme ben. Mira, estou vendo a túa camisa, a camiseta é Sagrado Corazón, pero por un momento estive vendo Ejército Español, cuidado.
Porque foi unha camiseta verde. Así, bueno, perdón. É que me veo así a cabeza. Bueno, pues aproveitamos para mandarlle un saludo a Sagrado Corazón Tatú que me tatuaron este bonito Home. pues, Pues que teño aquí. A ver, espera, que imos ver un... mira. A ver, mira de no vídeo podcast, Moi ben, moi tatuaxe ben. que lle Sagrado fixeron. Corazón, Sagrado un bico para Polina que foi a tatuadora que mo fixo moi ben. Un bico, un aplauso. Veña, Sí, un va, aplauso. Sagrado Bravo, Corazón. bravo. Sí, señor. Bueno, Por isto non cobramos, no, pero bueno, pero son amigos teus, Claro, non? sí. Cobrándote a ti. A mí sí. Bueno, pues entón que máis dá. Bueno, imos aló. Imos coa segunda pregunta que sobre escolles tes o azul, o rosa, o laranxa, Veña, pois O agora amarelo. o azul, que é a cor favorita do meu sobriño. o azul, o azul. Es que este amor es azul como el mar azul. Series de televisión. Series de televisión. televisión. Canto. E de que época? Claro, é Imagina. que vai te ti saber porque este Carlos ten máis anos con Sauce. Vale, Entonces, pero aquí lanzo. Aquí podería consultar. Porque eu Sí. sei de xente daqui que sabe moito de películas e Ti podes cousas. consultar sempre podes. Aquí, a ver, primeiro facemos a pregunta ao convidado ou a convidada neste caso. Primeiro, Carlos, arregla o programa. Canta posta. Bueno, sí, pero primeiro imos a Ay, apostar, Dios ten mío, razón Dios Fernando mío. Capelán. Que fago? Es igual, Aperta para Fernando Requerre que Dios se mío. Bueno, Teño aquí- como vou confiar en que me No, botedes unha man, Sí, home, sí que lánzome cos 8 puntos. 8 Moi ben, puntos, moi ben. moi ben, 8 Porque, puntos. porque igual se 8 os deixo puntos. para o final e no final non sei nada, pois Che vamos vexo forte, Raquel. Grazas. 8 puntos, aquí están, 8 puntos é o que está apostando nestes intres Raquel Saínza, que ten que, antes de contestar nada, escoitar esta música que pon Pini. Dalle Pini. E a pregunta di o seguinte: Ai, Dios mío. a que serie pertence esta sintonía? Podo dicir, Por favor, axúdame, Podo porque dicir- as caras destes compañeiriños que Sí, temos sí. na mesa non me din nada, podo dicir á audiencia que as caras de paisaxe do equipo do Como que non é espectacular. Que hai xente aquí que sabe E ti desto. preguntabas, o mellor é moi tal, é de hai moito tempo, de que podo dicir que francamente recente esta serie. Creo que do 2021. É que eu este Creo, ano estiven ocupada. Sabes, eu en 2022 Tes máis tempo Deste mellor. Efectivamente, este ano eu caso, e para No, casar hai que preparalo antes. Deste ano non, do ano pasado, do 2021. Claro, entón eu no 2021 necesitaba tempo para preparar a miña vidiña non traballar na tele non implica ver a televisión. A ver, imos escoitala de novo. Sí, por favor, porque... Dei unha pista importante, é que eu creo que é recente. Por certo, vou dicir outra cousa, espera, Pini, antes de que poñas nada. É unha serie que recibiu grandes críticas. Vos ou malas? No, grandes críticas en xeral, bueno, habería de todo, pero que en xeral foi acollida ben pola crítica. E que É a música de cabeceira. é a música de intro da propia serie, sí. De feito, é unha cousa que me chama a atención, que volve a haber intros nas series Cabeceiras, sí. que houbo unha época que se obviaban moitísimo. E digo que son capítulos de media hora esta serie. Imos escoitar outra vez a sintonía e a ver se vos soa ou non. Pini está empezando a poñer cara de... Pois Pini que me axude, porque eu Sí, de verdade sí, porque... É moi Eu pensei que pensarías en min, que dirías esta rapaza naceu no 90, pois vamos lle poñer algo así que lle toca a patatilla. No, eu que a ver. sei, un Pokémon, un Oliver y Benji. É que eu pensei en ti e por ese mesmo motivo dixen,
O mellor se me vou moi o recente, hai máis posibilidades. É un pelotazo, é un pelotazo de plataformas, pero bueno, que serie non é de plataformas nos últimos anos? Pini, por favor. Non sei. Comodón. Que dis? Eu non sei se será de Mero Fistown. É que? Mero Fistown. Mero Fistown. Eso que é? O Fistown. Non son capítulos de media hora, eu creo, No. pero Fistown. Non, son demais. Claro, é que son capítulos de media hora. A min xa me tiña unha teoría, pensaba que era Ao principio pensaba Pois- Billy Light, pois se vai. fundación, pero non. Menuda cagada de 8 puntos. Bueno, eu que sei. Bueno, hai que dicir algo. Eu é que non podo dar máis opcións, porque senón daría moitas pistas. A ver, pero é unha serie moi coñecida. Ou de pequeno público. A ver, estamos falando de que é unha serie recente Sí. que está nunha plataforma. Pero en plan, se foi un a que bombazo, De sabes? que plataforma se trata? Non podo, esos son moitos datos. Pero sí que se falou, polo menos a xente que lle gusta series e tal, sí que se falou dela. Hai xente que protagoniza a serie que son nomes importantes da industria, Das series, da industria das da series. industria de Hollywood. Media hora. Sí. Daniel, por favor, venche algo á cabeza. E xa non Dani, podo tío, dicir Échame unha mano, eu estou noqueado. que Eu viene quero, mi novio eu a vou verme. facer unha pregunta a Carlos e só quero, non me contestes. Vale, veña. Só quero ver a tua cara. A cara. Que non verán a xente que nos escoita Sí. no podcast, Pero pero que conto. imaginen. Eu lo conto. Disney Plus. Sorrí, Disney sorrí. Plus. Sí, non se poden Dani, dicir por marcas. favor, douche a miña resposta. Only Murders in the Building. Só asesinatos no edificio. Son asesinos, non? Sí. Sí, esa. Cal. Esa que dixo. Only Mars in the building. É correcto, sí, ¡Bravo! ¡Bravo! Bueno, moi Daniel, ben, despois moi ben, desta, moi o ben. premio comparto, vale? Se o Impresionante. levo, Claro que a sí. metade para ti. Menos mal, Son asesinatos no edificio con Steve Martin, Martin Short, Selena Gómez. É unha serie que tivo moitísima repercusión nos últimos tempos e que efectivamente dá 8 puntos a Raquel Moi Sainz. ben, Raquel, bravo Raquel, grande Raquel. Prometo que en canto chega a casa poño a vela porque a plataforma teño ya, prometo yo. Pois Pero non se poden decir marcas, non? Sí, pode ser. Vale. No, porque non Perdón, estaba. eu dixen. No, achégate que non te Eu dixen que perdón. No, dixeches ben. Only Murders in the Building, moi recomendable. Eu vina, pareceume a parte rápida de ver, ten o seu aquel, móvese entre o misterio e a comedia. Está moi ben, moi recomendable. Bueno, pois nada, xa temos 8 puntos, son 23 puntos para Raquel Sainz. Que non está nada mal. A ver, Podía esta ser foi peor. Mira que Dani de series non é. Nada. Non é, Pero menos mal, porque que eu sí, Pois mal, porque as coñecía series, pero nada. son fillos de Deus como as películas. Sí, é certo, pero bueno, hai cousas. De feito, creo que a serie era para a plataforma, originalmente era para a plataforma Hulu, que ten algo que ver coa NBC en Estados Unidos, pero que ao final con isto da saída de Disney Plus pasaron directamente para Disney Plus. O Plus. Sit Bueno, plus. Plus. Imos Ataca. ¿Qué te pregunta, Carlos? Ataca. Bueno, quedan aínda 4 sobres e só 3 para Pois optar. agora o Rosa. O Rosa, veña. Que ben Pois- está facendo Pepe de Fernando, que Moi ben. pouco estamos valorando, Exactamente, estou facendo un esforzo aquí por Cine. cine, home. Cine. Bueno, pois a Aquí ver. igual, A ver, sí. aquí igual. Ahora sí, no. Pero ri, vais a ver a pregunta do demo que ten. No. Esta é a experta aquí. Esta xente conoce. Esta xente coñece, Esta xente sí, conoce. sí, de cine, sí. Lanzámonos cos 10 puntos. Como poderedes comprobar, responsabilidade. ¿Cómo che lanzas, Raquel? confío máis en vos que en min. Mi Lánzasche. madriña, mi madriña. 10 puntiños que pon en xogo. ver, Mira, a ver, cada a ver, vez que a ver. alguén dá unha puntuación moi alta en cine, Dani, claro, como ademais todo o Claro. mundo mira para a dereita No. dicindo ou para Fran. No. Que sabe máis que eu. No, é que había xente que non miraba directamente. Pepe estaba metidinho así no micrófono. Dígoche unha cousa,
A última resposta de Dani sorprendeume favorablemente porque era complicada. Sí. Non quería dar moitas pistas. A ver, non Pero era claro. Algunha que outra deches? No, Non pasa non era unha nada. serie. Foi bastante Agradecidos amarretis, estamos. coas pistas. Sí. Foi Bueno, bastante non- amarretis. bastante, Pero se nas pistas eu non sabería. Pero o que- non che cortes, Carlos. Veña. Non che cortes en Dalle dar aí, pistas. que se nos vai o tempo. Imos escoitar, non te preocupes, será por tempo neste programa. Imos escoitar a seguinte melodía. A ver. Que moi bonita, Vale. Sí. Ok. Married Life titúlase esta melodía que pertence a banda sonora de que película, sabedes? Sí, sí. E Up, efectivamente, pero esta ¿Se me non é dan los puntos? No, non é a pregunta, non é a pregunta. Fatal me parece esto. A Eu que pregunta pensaba que xa non necesitaba ningún comodín. a pregunta é a seguinte. Sí. Cal das seguintes películas de Pixar Sí. se estrearon despois de Up? Xa empezamos con números. Cada vez, perdón, desculpa audiencia que cada vez que ri moito, Había alguén durmiendo. Porque é unha risa malévola. ri, pero bótate para atrás, senón Espera, hai unha que se estreou despois de Up ou tes que dicir cantas as Que diga, que diga, que diga. eu vou dicir Eso, canta claro. non hai necesariamente unha Claro. ou o mellor non hai ningunha. Ai, ai, Vale? Canta. Que é como teñen os nenos moitas mulleres por Canta. necesaria. Efectivamente. Cal das seguintes películas de Pixar Oi, se a estrearon miña barbacoa, porfa. despois de Up? E as opcións que temos son Toy Story 3, Cars 2, Wall-E, todas as anteriores. Pepe di moito que non Non, na cabeza. Non sei se é Pepe ou Fernando Non. RQR reencarnado, pero No, ahora son Pepe. Fernando RQR estaría en outro plano astral. Cando falas de cousas que non lle tal, el desconecta, evádese, vai ao seu palacio mental e A ver, imos primeiro, imos que vai tirando. Non, a ver, non hai unha resposta definitiva ata que ti o digas, pero pódese lucubrar e despois botamos unha manda dos amigos. A ver, a pregunta é, lembro, cales destas películas estreáronse despois de Up? é que o tempo é moi relativo. É moi relativo, pero non. Un día pero estás aquí, outro día... É máis no podcast. Sí, no O podcast. tempo é relativísimo. Claro, se fose que programa escoitaches antes da 5 que 11 ou 15, aí podería haber dúbidas, pero aquí estreáronse en datas. Decimos Toy Story 3, Cars 2, Wall-E ou todas as anteriores. Cantas de Toy Story hai xa? Pasaron da cuarta? Non. 4. Hai 4, sí. Vale. A ver, Up é recente, pero non tan recente. Podo dicir que Up é do 2009 é un dato que vou dar. Vale. E a partir de aí, dicindo que de 2009, leo, Vale. por exemplo, Toy Story 3, Poder- antes ou despois de Up. Podería ser despois. Cars 2, antes ou despois de Up. Podería ser despois, xa non o teño tan claro. Podería ser. Wall-E. Esa é a que diría que igual non tanto. É que gustábanos moito facer cousas do espacio. Todas as anteriores. Ai, non sei. Ai. É que eu vexo, non lle miro ano. Se queres botar unha man a ver que Home, a xente sempre, fala, non sei, sempre. Dani Lorenzo, por exemplo, Sou unha que está señora moi pensando. colaborativa. Eu teño as miñas dúbidas Alabamos. con Car 2. Tes as túas Pero dúbidas con Cars teño 2. as miñas dúbidas. Pero eu diría que seguir ao seu instinto porque creo que vai ben encaminada. É o que teño que decir, cales ou o número delas? Non, cales? cales son. Cales son? Eu creo a miña opinión persoal, que Wall-E é un ano anterior, Ou dous. ou dous, sí, ou dous. Non sei, Que Cars 2 chega porque Pixar encadea Ratatouille, Wall-E e Up e dende Disney din temos que vender xoguetes e non podo vender xoguetes de ratas, un robot complicado e dun vello que vai nunha casa. E entón Pixar di
Cars 2. Cars 2. E Toy Story 3 seguro posterior. Pois voume guiar polo meu instinto. Pero imos pregunta Vale. a outro Espera por que me si faltame acaso. a outra metade da sabiduría, por favor. Eu estou prácticamente convencido de que Wall-E é anterior. Sí. Sí? Eu penso que Cars 2 é posterior, está moi ben razonado por Dani, porque sí houbo merchandising de Wall-E, pero non houbo merchandising de Nin de app, nin de... Non. É que a ver, de app era complicado. De que facía o merchandising? Do bichar aquel? Precisamos unha resposta. Sí, eu estou de acordo. Pois xa que me dan a razón por Cal- aproveitala, Cal serían? imos decir que as posteriores son todas menos Wall-E. Xa non sei cales eran. Pois é correcto, sí, señor. Grazas, rapaces, grazas. Toy Story 3 de 2010, Cars 2 do 2011 e efectivamente Wall-E un ano antes. Veña, rapidamente imos recuperar porque quedan poucos minutos. Ai, E correde, dos correde. preguntas, veña. Dalle aí. Veña, vou de amarelo a amarelo que dá moita mala sorte, pero aquí como non nos ven entre comiñas, pois. 33 puntos e quedan 6 e 2. Cantos Raquel, apostas? non che ven. Pero terei que saber a categoría. Primeiro sí. Xa me fan trampas. Carlos, Moda. moda. Aí está, Raquel. Se quedo mal nesta. Ahora a responsabilidade é túa, E temos pouco tempo para responder, o sea que Ai, la Decídeche, Raquel. Dios mío, Dios mío. Canto levaba outra xente? no, vas moi ben, 33 puntos, vas moi ben. Sí. Poderías quedar de primeira cos Sí, puntos sí. que che quedan na Sí, sí. mesa. Ai. 37 é o máximo, 34 é o segundo. Sí. E ti aínda tes 8 puntos en xogo. Sí. Ai, Dios mío, pero vou quedar moi mal. Veña, dalle. Veña, pois 6. 6 puntos, veña, sí señor, 6 puntos, veña. Vamos, Raquel, vamos, estamos contigo. Veña. Eu son de moda de andar pola casa. Claro. Ordena por orde cronolóxica Pero como os gustan os anos neste programa, chicos? a celebración destas pasarelas de moda entre setembro e outubro do 2021, vale? E sería a New York Fashion Week, a París Fashion Week e a Milán Fashion Week. Ai, mi madriña. Entre setembro e outubro do 2021 celebráronse estas tres. Cal foi primeiro, segundo e terceiro? Casualidade que este ano non, o sea, Non ese ano fuches foi- hoxe. Non che cuadrou dir. No. Sería New York Fashion Week, París Fashion Week e Milán Fashion Week. Pini ten cara de sabelo. A ver. Sí. Pini ten cara, agora mesmo ten cara. Ai. Veña, lánzate que ti máis Mira, que a ti ninguén Sí. vai saber, Pero é que é complicado porque como el a xente as persoas que eu sigo bailan dunha pa outra, o tempo é tan relativo. Voume lanzar porque temos pouco tempo e seguramente vai a mal, pero vou decir que primeiro vai a de Milán, despois a de non. A de París e despois a de Nova York, a última. É que en todas van moi abrigados, sempre. A resposta definitiva é Milán, París, Nova York. Pues a resposta correcta é Era Nova Nova York, 7 de setembro, Milán, 21 de setembro, París, 27 de setembro. ¡Oh! En casa de Ferreiro, Coitelo de Pau. Aí tes, bueno, e veña, última pregunta, quedan 2 puntos e aínda podes quedar de segunda con En verdade, podía eliminar un sobre, ni me acordei, igual me cargaba esta se non quedaba mal. Bueno, non pasa nada, Dramático. quedache aínda Bueno, pois Quédate unha. O morado. mourado. Por 2 puntos. Xeografía. Queda unha, podes utilizar. Podes desbotala. Podes desbotar. Podes desbotar, cha, Raquel. Non veña, porque... Bueno, Estuveches en Melilla, de geografía sabes moito. Sí, unha chea. Pois podes desbotala, Podes desbota a ver de que desbotala. vai outra, vamos. A ver que hai Veña, noutra. va, me la cargo. Sí, fora, Ben, bueno. ben, pues ben. venga. Dale, vamos con laranxa. E a laranxa ten. Música. Vale. Veña, polo menos desta seguro que vos Sí. sabedes. Esa Pini sabe seguro. Veña, Pini. Pini, dalle aí que vai molar moito, que nos queda nada, pouco tempo, dalle aí. Sí, a típica música que leva Pini no No, coche. isto é bulería de David Bisbal. Que sí. É a intro da versión larga, extended version de bulería de David Bisbal. Claro. Rímonos de Pepe, jajaja, Pepe non ten ni idea de música. Calando boquiñas Vale, aquí, amigos. en que ano se publicou o álbum de estudo o que daba título xenérico esta canción?
E as opcións son Veña, temos opcións, que maravilla. 2002, Eu este Ajá. Seina seguro. 2003, 2004. Que 2004, Raquel. 2004 porque sei cando se publicou, en donde estaba vivindo e que estaba facendo en ese momento. Confío 2004. en ti. A tope, Raquel, Pois 2004. nada, pois eu lánzome con Pepe sempre. O tolo. 2004. Sí. Confirmas? Home, foi despois de Operación Triunfo. Sí, daquela setembro de tiña 2004. 12 anos, Por aí. o sea que... Debió de ser. Pepe, esto tienes que contarlo. No, eso Necesito un te conto desenrollo o esto. outro día como de que Pini que está Pero igual. bueno. Vale, pois isto Igual- é correcto, sí. ¡Bravo! ¡Vamos ahí! Pepe. Lo sabía. No, esto E con isto Raquel Sainza consegue 35 puntazos. ¡Bravo! Eso é moito é pouco. Moi ben, estás de segunda despois de Bravo. Pedro Alonso. Ei. Por lo tanto, clasificada para a gran final de fin de tempada. O que pasa que, claro, se ainda queda xente, pode ir para baixo. Bueno, xa veremos, non nos poñamos no peor. Con nos estivo non che poñas. Alejandro Martínez Fini nos controis técnicos, Dani Lorenzo, Pepe Capelán, Fran Rodríguez, un saúdo para ¡Aplauso para min! Fernando Rodríguez RQR que Aplauso para min. estivo ocupando o corpo de Pepe Capelán. Raquel Sainza, queda aínda un programa. Vémonos no vindeiro Por episodio. suposto, virei Vale. coas miñas maiores ganas. Moi ben, con estes 35 puntos pasamos a música en directo que sempre despedimos os programas deste xeito e que mellor que facelo cun home que estivo connosco no episodio anterior e que hoxe repite música en directo da man de Valentín Dacova. Demasiado tarde para ser morena, demasiado pares para ser un vals, demasiadas nubes para ver la luna, demasiada paz. Demasiados veros para ser tan dura, demasiado dulce para ser el mar, demasiadas voces para ser solista, demasiada artista para madrugar, que para ser tarde aún es temprano, aún nos queda tiempo para respirar. Los buenos momentos no quedan tan lejos. Agarra mi mano, vamos a saltar. Vamos a saltar. Demasiado humo y muy poco fuego. Demasiado estrella para ser fugaz, demasiada sangre para no haber duelo, demasiada arena, demasiados besos para aquel vacío, demasiado adulta para Peter Pan, demasiado buena para ser tan bruta, demasiado astuta para perdonar, que para ser tarde aún es temprano, aún nos queda tiempo para respirar. Los buenos momentos no quedan tan lejos. Agarra mi mano, vamos a saltar. Si para ser tarde aún es temprano, aún nos queda tiempo para respirar. Los buenos momentos no quedan tan lejos. Agarra mi mano, vamos a saltar. Vamos
a saltar.